Tempada primavera-verán en Moda Ramos. Como sempre, as mellores marcas, os mellores prezos. Unha ampla variedade na que atoparás todo o que buscas en todos os estilos e para todas as idades. Atención personalizada e asesoramento. A maior tenda de moda do sur de Lugo. Ven a Moda Ramos en Taboada e Monterroso. Quince mozos de Carballedo comezarán en breves datas a formarse e traballar grazas ao Plan Dual de Emprego e Formación para mozos posto en marcha mediante a colaboración do Concello, a Xunta e o Goberno Central. Os beneficiarios teñen entre 16 e 30 anos e xa realizaron as probas selectivas. Ten unha parte, 50% de parte formativa, co cual vai a cadar o rapaz, o mozo, pois 3 certificados de profesionalidade, neste caso serían de albanería, carpintería e desbroce forestal, e, por outra banda, pois vai a traballar en obras relacionadas con ese tipo de formación no Concello durante un ano. É dicir, o plan terá unha parte de formación de 6 meses e unha parte de traballo dun ano. Non quere decir que se este formando 6 meses seguidos e traballando 6 meses seguidos. A realidade é que eso dependerá pois, do Concello en función da formación, en función das necesidades, o que se vai alternando pois, o traballo coa formación. Este é un plan moi ambicioso. O investimento total ronda os 400.000 euros aproximadamente. A triple financiación fai que a administración local poña en riba da mesa uns 90.000 euros. Non todos os concellos están en condicións de poder facer estas cousas, daí ven a importancia de ter economías saneadas, porque senón non se pode acceder a este tipo de plans que son para todos, pero que non todos poden optar aos mesmos. Porque, aparte de poñer en riba da mesa os 90.000 euros, pois hai que ter unhas naves axeitadas, cousa que é o caso de Carballedo, que fixemos unha pois, con este obradoiro de emprego anterior compartido con Chantada, e esa nave que ten que ser homologada pola Xunta, pois permítenos optar este plan. Temos que ter edificios locais axeitados tamén, homologados pola Xunta para poder impartir as formacións. Non se trata dun obradoiro de emprego, senón dun plan destinado á mocidade. A meirande parte dos que se presentaron superaron as probas de selección para este proxecto que terá unha duración dun ano. Van a estar afiliados, como é natural, á Seguridade Social, con direito despois ao seguro de desemprego. En fin, creo que é algo importante e algo por onde temos que camiñar, non só as administracións locais, que non son as competentes neste caso, pero sí a administración autonómica, de que nós temos necesariamente que darlle solución aos mozos, sobre todo no medio rural que nos estamos. En principio estaba previsto no proxecto que temos era para comenzar no mes de xuño. No mes de xuño vamos a comenzar, porque ahora depende un pouco de si comenzamos máis tarde, remataremos máis tarde. É dicir, un plan vai a durar un ano, que incluso é posible que se prorrogue, non? Ten posibilidade de ser prorrogado, pois, se se considera oportuno, si... O obxectivo é a formación para a posterior empregabilidade na actividade privada e tamén se aproveitará para dar servizo e obras no municipio. Non é só formación, é formación e obras. E estes rapaces sí, van a ter un soldo, un salario pois, que non é abultado, é un salario medio para ese traballo, ronda en torno aos 500 euros mensuais. Entendemos que non é moito, pero, bueno, isto non está só pensado para eso. Tamén eles van a traballar pois, a metade do tempo, non? O sea, entonces está pensado para que si cobren ese salario e traballen, pero todo en función en obras municipais, pero en función dos coñecementos que adquiran na formación que se les dá previamente. Entón, bueno, como para a carpintería, desbroces e xardinería, pues faremos cousas no Concello relacionadas con todo este tipo de traballos. En cada unha das áreas haberá un monitor e o tema administrativo será xestionado dende o propio Concello.
Esta é unha aposta polo emprego do goberno local, pero con certas matizacións. Insisto moito nestas cousas, isto que está de moda agora, que os concellos que poden facer de todos, non é verdade. É dicir, o concello fai isto porque hai unha administración autonómica que é responsable da creación de emprego, e a administración central, esas son as responsables, incluso a administración europea, non a local. O que pasa que é como unha competencia delegada, é dicir, nos facemos eso porque hai outra administración que pon en riba da mesa pois, os 300 millóns restantes que se necesitan para todo isto. Pero a iniciativa, o Concello solicita todo isto, pero o quen tutela de alguma maneira e quen ten a competencia é a Consellería neste caso. Por un lado, e por outro lado a Administración Central, o Ministerio de Traballo. Entonces, non nos enganemos, o sea, non contemos a xente que os concellos creen emprego sempre cando conten co apoio de outras administracións